Moitas gracias, bos días, señor presidente, señorías. Señor Núñez, na sesión de control de onte, na sesión plenaria da Cámara de onte, o seu partido abstívose ante a petición de destitución da valedora do pobo. Todo o seu partido se abstivo agás un voto en contra que houbo e nos acabamos preguntando se sería vostede o que votou en contra da destitución da valedora do pobo. Si realmente vostede decidiu defender a Milagros Otero hasta o final, a pesar de que no mes de xullo do ano 2018, cando xa nos atopamos aquí para debater sobre este tema, vostede dixo que cando a sentencia fose firme vostede tomaría nota desa sentencia. Non sabemos se daquela fora traizoado polo seu subconsciente acostumado xa ás prácticas caciques do seu partido. Voume permitir lerlle o diario de sesións do día 11 de xullo de 2018, onde a resposta á sesión do control o Goberno di: dime se imos respetar a sentenza. Sí, señor Villares, non somos demócratas. Se o Tribunal Supremo considera que esa sentencia é firme, que vai facer este grupo? Tomar nota da sentencia do Tribunal Supremo. Este é o diario de sesións, estas son as súas palabras. Preguntámonos, neste caso, que significa tomar nota para vostede, señor Núñez? Onde tomou nota? Onde queda ese compromiso? Se non coñece as súas palabras, pode consultar o diario de sesións. Nós non esquecemos, a cidadanía de Galicia non esquece o seu compromiso de tomar nota no caso da firmeza da sentencia. Non esquecemos estas semanas na que a súa protección sen límites da señora Otero levou a valeduría do pobo a converterse nunha institución agora mesmo manchada, corrupta e inservible para o seu cometido. En xullo de 2018 vostede asegurou respetar a sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia cando fora firme e dixo que o facía porque o seu grupo era demócrata. Visto ocurrido, que é o que sucede? Vostedes votaron o mismo cando a sentencia era firme que cando non o era. Que é o que pasa? Que xa non son demócratas? Que xa non recoñecen as sentencias xudiciais? Que xa non as respetan? Porque falou vostede dese respeto ás sentencias. Iso é o que xustifica a crítica aos maxistrados que fixo onte a señora Paula Prado na sentencia do Tribunal Superior de Xustiza. Pensamos que vostede debe de falar claro e explicar á cidadanía por que mantén na valeduría do pobo a Milagros Otero cando a Xustiza xa acreditou que enchufou a sobriña de Manuel Fraga e irmado voceiro no seu grupo parlamentario. Pero non é o único caso de corrupción firme, en algúns casos aínda en litixio xudicial, e preguntámonos canto tempo máis vai seguir mantendo no clientelismo e a arbitrariedade como formas de facer do seu goberno. Este xoves pasado, o director xeral de Minas, Ángel Bernardo Tahoces, declarará como imputado pola súa actuación irregular na apertura da mina de Sanfiz en Lousame. Tahoces está acusado dun presunto delito de prevaricación ambiental, pero no seu goberno nin se falou de destituílo nin agora, nin no caso de que exista condena penal. E máis, nin siquiera pudemos traer aquí a comparecer o Consello de Economía porque vostedes acaban de vetalo agora mesmo na Xunta de Voceiros. Polo tanto, que tipo de control podemos facer de ningún tipo sobre este tipo de acusacións? Non son as únicas, tamén no caso de Jiménez Morán, condenado xa por actuacións relativas a unha concesión irregular con relación a unha empresa de radares vinculada co caso Gürtel e que agora volve a estar imputado por corrupción urbanística, que é a súa área na que son especialistas. Preguntámonos que van facer, non agora, van facer algo no caso de condena, porque fai un ano dixeron da valedora do pobo que farían e finalmente non fixeron. Pero podemos ir a casos que están condenados en firme e dos que vostede ni siquiera se pronunciou, como o caso Campeón, que deixou dous condenados do seu propio goberno, altos cargos do IGAPE e a un parlamentario do Partido Popular durante o seu primeiro mandato de goberno. Que ten que pasar, señor Núñez, para que a corrupción marche lonxe das institucións galegas? Que máis ten que pasar para que as galegas e galegos vexan que vostede refrenda a cidadanía fronte ás prácticas clientelares? A xente non quere corrupción nas institucións, a xente non quere abuso de poder nas institucións, a xente non quere que unha institución condenada, unha persona condenada por abuso de poder, unha persona condenada por desviación de poder, por arbitrariedade e por despreciar os principios de igualdade, mérito e capacidade siga ao fronte dunha institución. Parece que solamente vostede quere que siga. Moitas gracias. Gracias, señor Villares.